Cultura e Lingua da Deputación da Coruña, queríamos dar conta a presentar estas xornadas malas linguas sobre as que agora vou falar, mas primeiro quería comezar comentando que para nós nestes anos de goberno da Deputación da Coruña tivemos unha intención clara de conseguir impulsar a normalización lingüística e facilitar instrumentos para iso, tanto desde un punto de vista teóricos, normativos, regulamentos, e por iso aprobamos por primeira vez unha ordenanza xustamente de usos lingüísticos da propia Deputación, unha cuestión que foi absolutamente singular e importante e onde conseguimos o consenso de todos os grupos políticos para que esa ordenanza saíse adiante, e desenvolvemos distintas campañas para poder chegar sobre todo a un sector da poboación que nos parecía fundamental, que debía ser centro das nosas análisis, que era o sector das persoas adolescentes, das persoas que están estudando no ensino, fundamentalmente secundario. E por iso fixemos distintas campañas, unha delas, a última que ainda está nestes momentos no seu desenvolvemento, é a campaña A Miña Lingua Propia, o galego A Miña Lingua Propia, que unha vez que remate a finais deste ano vai levar máis de 90 actividades, ao final case 100 actividades, a 43 concellos da comarca, levando referentes para todo o mundo en distintos ámbitos. Referentes do mundo do deporte, do mundo da canción, do mundo da literatura, do mundo do teatro, persoas que pudesen poñerse justamente como modelo lingüístico, como modelo de compromiso para esas persoas e facendo distintos obradoiros. A verdade é que unhas jornadas que están tendo unha repercusión moi positiva, tanto nos propios centros de ensino, na cantidade de xente que están chegando, como a través das redes de que as linguas perdan os seus dereitos, de que as persoas que as falamos linguas distintas ao español non as teñamos, e concretamente iso tamén acontece no caso do galego. E nese sentido, as institucións temos que conseguir implicarnos, temos que dotar de ferramentas ao conxunto da sociedade e temos que propiciar que se abran novos marcos de discusión, novos marcos de análise e de decir por onde teñen que ir as políticas públicas en materia de lingua. Por iso, justamente, deseñamos estas xornadas con este cartel que tedes aquí, Malas Linguas, que van ser 4 xornadas. A primeira comezará o próximo día 23 de outubro no Pazo de Mariñán, con ese título de Lingua, Discursos e Políticas Públicas. Nesas xornadas o que queremos falar é poñer en riba da mesa esa necesaria legitimidade das políticas lingüísticas e como podemos camiñar cara a un século XXI que sexa un século verdadeiramente democrático, que sexa un século onde as linguas non se clasifiquen en linguas peores e linguas mellores, en linguas útiles e linguas inútiles, en linguas con capacidade para seren faladas e outras con capacidade de falar únicamente na casa e as agachadas, senón que sexan justamente unha época de orgullo, de dignidade, unha época en que todo o mundo, xa digo, independentemente, persoas galegofalantes habituais, persoas que falan con consciencia e persoas que non utilizan o galego, máis esporádicamente, ou mesmo que non o utilizan, máis que cheguen a ter suficientes argumentos para